Sí, tanto conudo. Ah, qué bueno más bonito, tío. ¿Sabes que se fue mejor? Ah, perfecto. Esto é unha maravilla, non como a pouco. Sí. Sí, dime. Digo, esto é unha maravilla. Cago Dios, pero que pasa? Oh, pero por que non me ois? Por que non me ois, oh? Ah, digo, che, que tirei un paracaídas hoxe. Que tirei un paracas hoxe. Aquí en miña, fai media hora, probámoslo. Eu, con Javi grabando. Sí, sí, tiralo, que tiñe valor, caralho. Ao principio tiña medo, pero ao final tirei o rogallo. Bueno, xa te contarei. Non, tirei a propósito, para ver como vai. Aterricei ben, tío, aterricei ben, oh. Pero oíste, aterricei contra a ladera, ojo, que pasa que era abaixo de todo, esa pouco vento había. No, ben, oh, creo que aterrizas a veces con motor máis fuerte. Sí, ben. A ver, que pasa? Que non collín os mandos porque só tiña 100 metros de altura, entre que tardou en abrir, según dixo Javi. Primeiro tíralo, non, e non sintes nada. E de repente, sintes un frenazo que te vas de morros cara ao suelo. E ves o parapente nos teus pés, sabes? O parapente fixen a suelta rápida. Sí, pero que teño que comer unha... No, joder, primeiro ábrelo para acá, o paraca. Como vas facer a suelta rápida, tío? Xa caída libre. Ti tira o paraca. E cando abra e se poña na túa cabeza, soltas o parapente. Sí, grabou. No, só tiña 100 metros, por eso te estou dicindo. Que non me dou tempo a coller mandos nin nada, a ver. Os nervios e todo eso, sabes? Pero a ver, a sensación foi boa, entendes? Foi boa porque a mí pásame outra vez xa non tiña medo, non? É unha pena que non sepa plegalo, senón probaba ahora outra vez. Eu vou mandar a Jürgen, a que eu comprei yo a él, rogallo, e plegase distinto, non sei. Eu Joder, como rinde esto, ose, man. Sí, Dios, qué maravilla. Sí, bueno, a veces va, está perfecto, va. Ahora todo... Pois en Ponce é unha mierda. Unha merda. Pero bueno, era o día tamén, un fin de día. Pero bueno, fui ali con David, xa conocía a Gerardo, igual o que non. Javi o edita o recorta porque non hai que ter altura para tiralo, sabes?
joder, tes algo de medo que non sabes como vai salir a cousa. E volvía para atrás para a ladera, collí 120 metros, e cando tirei só tiña 7. Entón, claro, se tuvera máis altura, estabilizaría mellor, eu collería os mandos, sabes? Depois en terra fixen campa con el, e intentei tirarme pola ladera, pero era imposible. É que eu quería eso, pero imposible, quedas atrás, eu tirando o vagón, logrei subilo hasta a cabeza, que costa moito, que se tiras 12 na tua cabeza costa moito. E cando o logrei, non... xa, pero como en teoría din que planea, ten certa capacidade de planeo, eu quería tirarme pola ladera abaixo, pero matei un presidente do cabrón e non fui capaz, quedase atrás. Pero ben, tío, porque mira, aterricei con Paracas, soltei a suelta rápida, creo que o fallo que tuve é que soltei primeiro unha banda, entón quedou unha banda a esquerda, ainda sin soltar, e aí metei un giro. E se soltara as dúas bandas, sabes? Pois xa, fuera, parapente, me cago en Dios. E aí xa tiña máis control, pero a ver, non tiña esa altura, non tiña... Sí, pero aquí no mar non colles, Ahora fui unha pena que ahora que había máis eu, que ahora estamos jugando, disfrutando, non? E agora collemos máis altura da que collín eu. Pero os nervios tamén, eu que sei. Pero mira, agora que non tiralo non o penso, porque é moi seguro. A baixada non é da cojone. O único que quedei como revirado, non? Que din que entwistan, teñen tendencia a entwistar. Entón eu creo que me fui sacando unha volta, pero bueno, eu atercei contra a ladera, porque non era abaixo de todo. Pero, bueno, eu penso que non te mancas, non te mancas, porque, bueno, si é co chasis, co motor, poño que mellor doblalo un pouco, pero hasta aterrizas algo que é moito máis fuerte. Ben, a sensación ben, tío, porque é importante tela. Vale,